Grupo Parlamentario Popular presentou para a configuración da orde do día do vindeiro pleno. Unha sesión plenaria, por certo, a última ordinaria deste período de sesións que dará comezo coa terceira e última votación para a elección da presidenta da nova Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, María Concepción Pombo Romero, que nesta ocasión será elexida co voto da maioría absoluta do Pleno. Aproveito esta intervención para trasladar o agradecemento no nome de todo o Grupo Parlamentario Popular ao traballo realizado ao longo de todos estes anos por Alfonso Sánchez Izquierdo, á fronte da Corporación de Radio e Televisión de Galicia, desexándolle o mellor na súa vida persoal e tamén, se continúa e así o desexa, pois na profesional e no seu futuro. Unha vez celebrada esta elección, o Pleno continuará coa comparecencia da Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático para informar sobre a planificación e os últimos avances na xestión e ordenación do litoral de Galicia. Dende o día de hoxe, como vostedes ben saben, Galicia asume a plena xestión sobre o seu litoral. Un avance histórico no autogoberno da nosa comunidade autónoma e que o goberno galego tivo que traballar duramente polos atrancos que dende o goberno central se puxeron para que esta transferencia fose real. Nesta comparecencia, a conselleira explicará todas as medidas adoptadas pola Xunta para asumir con todas as garantías as prestacións para os cidadáns. Esta nova competencia no que unha das principais preocupacións será a fluidez na comunicación entre a Administración e o administrado, así como na simplificación e axilización administrativa para levar adiante actuacións de conservación e posta en valor do noso litoral. A sesión plenaria da vindeira semana non vai ser allea a complexa situación e preocupante da política que se vive neste momento pois na política española, a consecuencia das investigacións xudiciais que cada vez máis acurralan ao entorno do presidente Sánchez, ao Partido Socialista e ao seu goberno. Onte vimos como o seu número 2, a man dereita no PSOE, Santos Cerdán, entraba no cárcere go logo de comparecer no Tribunal Supremo. Pero a corrupción que cerca a Pedro Sánchez chega ao seu entorno familiar e político máis próximo. A súa muller, o seu irmán, o seu ex número 2, secretario de Organización do Partido Socialista e ministro plenipotenciario de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, José Luis Ábalos, e ao mesmísimo fiscal xeral do Estado. Diante deste deterioro institucional e dano reputacional ás institucións españolas, a mellor saída que se lle ocorre aos responsables socialistas é atacar e proferir descualificacións a xuíces e tribunais nun comportamento impropio dun Estado de Dereito democrático e avanzado. Unhas descualificacións ás que, lembremos, tamén recorren os socios máis fieis do goberno de Pedro Sánchez, como foi o caso do BNG, que na boca da súa portavoz nacional, a señora Pontón, saiu rapidamente ao rescate de Pedro Sánchez e do seu goberno acusando a xustiza de lawfare. Acusación que prácticamente de inmediato tivo que corrixir ao percatarse de que non tiña escapatoria posible a ola de corrupción que asolagaba ao goberno de Pedro Sánchez e ao Partido Socialista. Pero os nacionalistas galegos siguen aí, man a man con Pedro Sánchez e facilitándolle o seu voto para que poida seguir discriminando e menosprezando a Galicia coas súas decisións. Diante desta situación vergoñenta e de perda da legitimidade institucional, dende o Grupo Parlamentario Popular propoñemos no pleno da vindeira semana que o Parlamento de Galicia amose o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seo do Partido Socialista, do Goberno de España e na contorna persoal e política máis próxima ao presidente Pedro Sánchez. Pero tamén queremos que se condenen as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España aos seus socios atacando a xustiza e as xornalistas que están destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez.
E, por último, reclamamos a inmediata depuración de responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas, o que debe levar aos socios do PSOE nas distintas institucións á revisión dos acordos do Goberno ou do seu apoio político. En definitiva, todo isto debe derivar necesariamente na disolución das Cortes por parte do presidente do Goberno de España e a inmediata convocatoria de eleccións xerais, para permitir que todos os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. A Pedro Sánchez non lle queda outra saída, porque cada día que pasa o desprestixio de España medra a nivel nacional e internacional. A segunda das proposicións no de lei que o Grupo Popular incorporou á sesión plenaria da vindeira semana ten que ver cunha cuestión que cada día que pasa nos preocupa máis, porque o tempo vai pasando e o Goberno de España non amosa o máis mínimo interese por este proxecto. Falo en concreto da celebración do vindeiro Xacobeo 27 e a necesidade de que o Goberno de España conceda canto antes a declaración como evento de excepcional interese público. Un recoñecemento que está respaldado pola Comisión Executiva do Consello Xacobeo e ten o visto bo do Ministerio de Cultura, por certo, da parte de Sumar do Goberno español. Pero é que a nosa solicitude vai máis aló e demandamos ao Goberno central un maior e firme apoio económico ante o próximo lustro Xacobeo 2027-2032, co fin de ter unha maior presenza nacional e internacional que sirva para o reforzo turístico non só de Galicia, senón de España enteira. Consideramos necesario que o Goberno de Pedro Sánchez atope un oco fora das súas preocupacións pola corrupción que o asola un día tras outro e se centre no que importa aos españois e, en especial, aos galegos e galegas. Atendendo á solicitude de declaración do Xacobeo 2027 como evento excepcional de interese público, tendo en conta a capacidade mobilizadora desta celebración, xerando beneficios económicos, sociais e culturais non só en Galicia, senón en todas as comunidades autónomas polas que atravesa o Camiño de Santiago. E xa para rematar, e dentro do apartado de preguntas ao Goberno galego, dende o Grupo Popular, imos interesarnos por tres cuestións. A primeira, as medidas que está a impulsar a Xunta para promover o uso da lingua galega entre a xuventude de Galicia, co obxectivo de que o galego siga sendo unha lingua con presente pero con moito futuro. A segunda, sobre a valoración que fai a Xunta do Real Decreto Estatal que regula o traspaso dos menores migrantes non acompañados. Galicia é unha comunidade acolledora e solidaria, pero a atención, asistencia e apoio a estas persoas en situación de vulnerabilidade debe facerse coas máximas garantías e pensando sempre no interés superior do menor migrante non acompañado. Pero, lamentablemente, o Goberno de España, o Goberno de Pedro Sánchez, está máis preocupado por atender as exixencias dos seus socios de goberno que en atender as necesidades reais das comunidades á hora de atender a estes menores. E, por último, a terceira das nosas preguntas ao Goberno galego ten como obxectivo coñecer a situación financiera da Universidade da Coruña. Logo de que se coñecera a situación de desequilibrio contable que presenta a institución segundo os datos de liquidación do exercicio 2023, consideramos que é unha situación preocupante que require unha actuación inminente, inmediata e contundente. Para o que a Xunta xa impulsou a creación dun grupo de traballo conxunto cos responsables da Universidade Coruñesa co obxectivo de analizar as causas que deron lugar a este desequilibrio e a elaboración dun programa de actuacións financeiras plurianual. Ben, pola miña parte máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou a súa disposición. O rechazo a qué? Sí,
Si, é unha PNL na que se inclúen eses apartados dos que falei. Moitas gracias.